Xa falando do turista internacional, presenta tamén un comportamento moi positivo, superando nun 10,9% o volume de pernotas do pasado ano, a cifra de viaxeiros estranxeiros, aloxados, pois subiu casi un 16%, como poden ver tamén na pantalla. Esta mellora que supón? Pois supón que o mercado internacional acada no que vai de ano un máximo histórico tanto de volumes, superando xa o 1 millón de viaxeiros e rozando o 1,75 millóns de pernotacións como de peso no conxunto da demanda, que xa representa casi o 27%, é dicir, o 26,9% dos viaxeiros e o 21,5% das pernotacións totais. É dicir, temos que, para marcarnos as nosas directrices e as nosas políticas, pois ter en conta estes datos que xa está a representar máis dun 0,25% con respecto á cifra global de turistas recibidos aquí en Galicia.